Bos días, benvidos e benvidas a este novo episodio das Ondas do Cruceiro. Hoxe, a clase de terceiro A, imos a entrevistar a Venceslao, matemático e tamén o meu avó. Somos a tua emisora, escóitanos. Hola, Venceslao. O primeiro que nos gustaría saber é que o que máis che gusta das matemáticas. Bueno, das matemáticas. Esa é unha pregunta difícil porque me gustan moitas cousas das matemáticas. Xa desde neno, desde que empecé a aprender matemáticas, pois se poden aplicar en moitas cuestións da vida real, moitos dos xogos, videoxogos, se organizan coas matemáticas, por exemplo, podedes pensar coas matemáticas, oi, se estou coleccionando cromos dunha colección, canto teño que gastar para ter un álbum completo? O sea, cualquier cousa que pensedes na vida real ten matemáticas. Pero bueno, se tedes máis cuestións sobre esta pregunta, as que queirades, vale? Aproveitad agora que tedes a un matemático aquí. Por que decidiches estudar mates? Desde moi neno, eu me gustaban moito as matemáticas. Entonces, tiña dúbidas se matemáticas ou física, pero me gustaban moitos números, a gramática gustábame, pero costábame máis. E entonces, eu creo que foi pura vocación, prácticamente desde que empecé a facer sumas, restas, quebrados e cousas desas. O sea que, desde neno, e vocacional. Sabemos que hai 7 problemas matemáticos en resolver, chamados problemas do milenio. Se pudiera resolver algún, cal sería? Carais, de que cursos son estos nenos? Nenos prodigios, xa con esas preguntas, non? Bueno, efectivamente, hai 7 problemas. Normalmente se plantearon a principios do século anterior, e algún está máis ou menos resolto, pero... Entón, hai moitos problemas interesantes. Eu, quizá, claro, explicaros a vos os problemas son difíciles, porque son problemas moi especializados, non? Pero hai unha cousa, claro, eu creo que todavía non bichedes o concepto de número primo, non? Non sei se... Pero, bueno, é moi fácil. Fijades, tedes o número 1, o 2, o 3, non? O 4 se pode dividir por 2, verdad? Ese non é primo, vale? O 5 non se pode dividir por nada, salvo por 5. Ese é primo, vale? O 6 se pode dividir por 2, 3. O 7 xa non. Bueno, entonces, a medida que aumentan os números, van aparecendo números primos, vale? Entonces, en este momento, hai un premio de $1.000.000, así que estudiade moitas matemáticas, que ao mellor vosotros sois esos que o podedes resolver, de descubrir cual é o seguinte número primo. Pero estamos falando de números moi grandes, non sei cuántos billóns de millóns, o sea que ese é un problema importante, porque si se consigue saber como se van generando os números primos, pois se pode aplicar en moitas cousas. Por exemplo, se pode aplicar en codificación. Non vedes os vosos pais cando van aos caixeiros que teñen que poñer unha clave e todo eso, e é moi importante agora non descubrir. Pois os números primos son moi importantes para a codificación das claves. E agora mesmo, dentro de pouco, xa non vamos a pagar con papel. Vamos a pagar con tarxetas. Entón necesitades claves. E toda esa gestión desas claves ten que ver moito con os números primos. O sea, ese é o problema que eu creo que máis facilmente podedes entender. Hai moitos máis, pero bueno, ese... Así que estudiade matemáticas ben, quizá algún de vos no futuro pois descubre cual é o seguinte número primo, porque agora non sei cual é o que se conoce ahora mismo, pero hai un seguinte que xa non se conoce. Interesante. Así que xa sabedes, hai premios importantes aí, Sí. Veña, máis cousiñas. Tiveches algunha anécdota graciosa cos teus alumnos? Bueno, a primeira anécdota podría dicir que hoxe, de ter alumnos tan xóvenes así, non? É dicir, eu sempre di en clases da universidade, tamén con, hombre, antes de entrar á universidade con nenos de bacharelato, un poquinho maiores que vos, non? Pero quizá a anécdota máis interesante que tiven foi
un alumno que era moi bon, pero estaba moi abstraído. Entonces, iba a clase en bata, se olvidaba de vestirse. E tamén me chamaba a atención, porque eu todos os días os vía en bata. O sea, pois, eso quizá foi así unha das anécdotas máis chamativa que tiven eu cos alumnos. Un alumno moi bon, pero ele iba moi abstraído, sempre estaba pensando, e se olvidaba de que tiña que cambiarse de roupa cando se levantaba da cama, e entonces iba en bata, e eu tiña en bata diante, e así o tiven durante un curso. Non estaba prohibido, non podía botalo de clase, obviamente. En que curso? Esa é unha anécdota interesante, pero hai máis, pero bueno. En que curso das mates? Isto, en que curso pasou isto? No. Non. En que curso das mates en la universidade? Claro, pero en que curso dou? Explico as mates. Vale. Bueno, matemáticas ten... Antiguamente tiña 5 cursos, que se chamaba licenciatura, e agora ten 4 cursos, se chama grado. Eu normalmente din as clases de terceiro curso, porque eu sou profesor de matemáticas, pero de estadística. Entón, ali é onde se explica a estadística, e pois, durante moitos anos estiven explicando. Cantos anos teñes? No, Eu? los alumnos. Cantos anos teñes os alumnos que teño en clase? Sí. Bueno, claro, aí tamén é difícil porque unha vez que entran na universidade pode haber moita variedade de edades, non? Pero normalmente os que teño en terceiro curso teñen entre 20 e 22 anos, máis ou menos. Non hai unha edade fija porque pode haber xente que empezou máis tarde ou xente que lle costa máis pasar de curso, e entonces máis ou menos os de terceiro curso entre 20 e 22 anos xa son maiorcetes. Despois das mates, cal era a materia que máis te gustaba? Bueno, como dixen antes, eu tiña sempre moito interese entre as mates e a física, porque vosotros sabredes máis adiante, estudaredes química, física, e a física eu creo que, digamos, o sitio onde se pode ver máis claramente a aplicación das matemáticas. E entonces hasta que fixen COU, que era o último curso que había na miña época antes de entrar na universidade, tiña miñas dúbidas que cual curso, cual orientación seguir, porque física en certo sentido é bastante parecido ás matemáticas, o sea que de non haber feito matemáticas, física. Por que decidiches ser mestre? Bueno, pois esa é outra pregunta. Antes falaba do aspecto vocacional, eu creo que tamén aquí a mí me gusta moito compartir o coñecemento, e sobre todo me gusta moito ver que a xente aprende, entendes? Que a xente cada vez coñece máis, e iso é unha satisfacción para os que estamos enseñando, é unha satisfacción. O sea, iso xa de por sí penso que enseñar é das profesións máis bonitas, así que eu creo que debedes de apreciar moito a vos, neste caso, profesoras, porque é unha profesión moi importante para a sociedade. Vale? Ensinas mates a tua familia? Preguntarlle a él. Me gustaría máis, pero bueno, como ando sempre moi ocupado, pois, bueno, cando temos ocasión, sí, axudei e explicaba aos meus fillos, e agora, pois, cos meus netos andamos por aí tamén, verdad, Alex? A que escola fuches de pequeno? Bueno, isto é unha pregunta interesante, porque, vamos a ver, eu nacín en Brasil, vale? Era fillo de pais emigrantes. Entonces, estive cos meus pais hasta os 4 anos en Brasil. Entón, estive en un período de 4 a 7 anos, volvín para España, entón aí iba, digamos, nos colegios de aquí, ali en Caranza, que era onde estaba eu. E despois, aos 7 anos, volvín a Brasil, e estiven desde os 7 hasta os 12 anos en Brasil. Entón, ali iba a outras escolas, vale?
e aos 12 anos xa vi para aquí directamente, xa para sempre, non? Entonces, claro, eu lembro moi ben o que foi a experiencia en Brasil, porque sobre todo entre os 7 e os 12 anos, que eu teño moi claro na memoria, estaba nunha clase como esta, pero de distintas razas. O bonito daquelo era ver, tiña xente de color, tiña orientales, tiña europeos, entón era unha clase moi multinacional, así que eu destacaría pois o que chamábamos daquela o José Bonifacio, o grupo escolar José Bonifacio, que é onde estudiei entre os 7 e os 12 anos. Aquí, claro, cando estiven aquí era máis pequeno e era daquela non a enseñanza obligatoria empezaba máis tarde, entón non destacaría máis que nada esos anos que estiven en Brasil entre os 7 e os 12 anos. Máis cousas. Cal foi o último signo matemático que aprendiches? Claro, non sei, isto sería ben ter un... Podedes girar, vos, vamos. É que é moi complicado, pero mira, hai nas matemáticas inventaron símbolos que tratan de simplificar un pouco a vida, non? Entonces, claro, pasa que ahora non se vai oír aí. Pero movendo. Podo borrar isto? Sí. Fijaros que imaginar que eu quero sumar moitas cousas, non? Entonces, 1 máis 3 máis 5, por exemplo, máis 7, sumar os primos, por exemplo, non? Claro, entonces isto, se escribo sumando os sumandos deste sumatorio, non acabo hoxe, nin mañá. Podía estar sumando toda a miña vida, non? Entonces, en vez de falar de sumar moitos números, hai un símbolo matemático que é o sumatorio. Vale? Entonces, con este sumatorio podo dicir, claro, isto non o vades entender, podo dicir a suma desde igual a 1 hasta infinito por dos números primos, por exemplo, 2 menos 1. Entonces, claro, isto non o podo escribir, nunca acabarei. E con este símbolo, que se chama sumatorio, podo expresar todo isto. De acordo? Iso é sumar. Se facedes cursos máis elevados, en vez de sumar contando, pois hai medio sumar medindo, pois hai o símbolo da integral. Pasa que esos... Por eso a pregunta, claro, evidentemente, este é un símbolo matemático de sumar. Pero quizá o símbolo que máis me impactou a min nos primeiros anos dos meus estudos de matemáticas foi este, que é un símbolo co que podes explicar unha suma gigantesca, vale, sin necesidade de escribir todos os números, vale, non sei se me entendedes, vale, son listos todos, o nivel aquí é impresionante. Veña, máis cousiñas. Utilizas as matemáticas na túa vida diaria para cousas prácticas? Sí. Mira, dentro de uns meses vou estar parcialmente jubilado, porque xa levo moitos anos e tal. E entonces, cando estás terminando a vida de traballo, pois tens que facer contas para un soldo que se chama pensión. Entón, para o cálculo da pensión hai que facer moitas matemáticas. Fíjate se é importante. O sea que constantemente, vale? E xa non digamos, claro, as contas rápidas que tens que facer se vas a comprar unha cousa e xa venden e, oye, que gastamos isto, non sei que recuerdo, tens que estar constantemente, non? Pero hai moitas cousas prácticas onde hai que utilizar as matemáticas. Esta, agora que vou a ser un profesor, digamos, parcialmente jubilado, é importante, porque teño que tomar decisións en función dos números que eu faga. Vale? Cantos anos levas sendo profesor? Pois, desde que bueno, quizá levaría máis, porque eu de neno estou falando, eu cando tiña prácticamente 13, 14 anos, como era moi bon estudante na miña clase, entonces os profesores me pedían axudaba xa eu mesmo xa a dar clases ali aos meus compañeiros,
Pero clases na universidade, pois levo 47 anos. Moi pouco, verdad? 47 anos. Agora que vou a dar poucas clases, me dicen os meus compañeiros de clase: ti eres un señorito. E eu lle respondo: sí, cando leves ti 47 anos tamén serás un señorito. Así que son 47 anos. Vale? Que máis cousas? En que curso aprendiches as raíces cuadradas? Bueno, como estiven indo e volvendo de Brasil e todo eso, eu non sei, eu creo que sobre os 10 anos, ou así, 9-10 anos, me parece. Porque, claro, ali en Brasil non se seguía exactamente os mismos cursos que aquí, non? Pero, sí, eu penso que primeiro aprendín bastante sumas con quebrados, e despois xa pasamos ás raíces cuadradas. Non me acordo moi ben, pero creo que 9-10 anos tería por aí. Nunca escoitamos o teu nome. Onde naciches? Bueno, como contei antes, eu nacín en Brasil, vale? Sou fillo de pais galegos, galegos emigrantes, e o meu nome é Venceslao. Pero un detalle, Venceslao, hai que ter moito cuidado. Se me chamades polo meu nome en brasileiro, é Venceslao terminado en U, vale? E en español, Venceslao terminado en O. De acordo? Eu teño dous pasaportes, como teño dúas nacionalidades. No pasaporte brasileiro son Venceslao en U, vale? E no pasaporte español, Venceslao en O. Cal é o teu signo matemático favorito? Mais ou menos é unha pregunta parecida á anterior, non? É dicir, todo que sea de signos matemáticos que signifique sumar, eso é moi interesante. Entonces, o sumatorio, ese signo que puxen aí é unha letra, esencialmente unha letra griega. Entonces, as letras griegas, o alfabeto griego, xa iredes vendo, pois se utilizan moito nas matemáticas, se utilizan como símbolos, non? Entonces, en particular, os sumatorios gustanme moito. Cantos anos tiñas cando viñeches a España por primeira vez? 4 anos. Claro, porque eu nacín en Brasil, viñen para España con 4 anos e despois volvín, por certo. Fixen 3 viaxes en barco. Aquela non era avión, en barco. Os pais eran humildes, emigrantes e tal, en barco. 15 días cada viaxe, cruzando o Atlántico. E para rematar este episodio, a nosa pregunta especial: gustanche os pementos de Padrón? É unha pregunta que rompe moito as anteriores, pero me encanta. Me encanta. Sobre todo hai aí un problema matemático cos pimientos de Padrón. Sabes cual é? Cual é a probabilidade que te pique un pimento de Padrón cando comes o padrón, o pimento? Es dicir, antes de porque sabes que moitas veces os pimientos de Padrón pican. E pican, de verdad. Entonces, bueno, pois me gustan moito e moitísimo. Muchas grazas por dejar que te entrevistemos e por vir a noso core. A nós tamén gustan as mates e tiñas moitas ganas de saber cousas sobre ti. Pois moitas gracias tamén a vos. Moitas gracias e todo un placer de ter esta experiencia. Ademais, é unha experiencia moi interesante porque despois de 47 anos con alumnos da universidade, que son alumnos maiores, vir aquí e ter estos alumnos potencialmente jóvenes e de moito futuro, o placer é meu, vale? Así que cando queirades máis entrevistas, falaré aquí co jefe e xa me ficha, vale? Un aplauso.